O BNG vai presentar unha serie de iniciativas no Senado para promover que se transfiran a Galiza todos os efectivos que ten a Sareb na nosa comunidade, no noso país. Aproximadamente conta con 4.000 inmobles entre vivendas, baixos, solos e outro tipo de propiedades que ten a Sareb en Galiza. Máis de 1.200 desas propiedades son vivendas que se poderían ser o traspaso a Galiza, poñer a disposición para utilizar como vivenda pública en aluguer. Entendemos que é imprescindible que estas propiedades da Sareb se traspasen á Xunta, porque é quen ten as competencias en materia de vivenda e é quen ten as competencias en materia de urbanismo, e iso permitirá que se poñan a disposición para ser utilizadas como vivendas públicas en aluguer. Esta parte é moi importante porque a escalada de prezos que está tendo a vivenda en todo o Estado e especialmente en Galiza e a falta de vivendas en alquiler, hai un problema gravísimo para acceder a vivenda, sobre todo para os colectivos máis vulneráveis, persoas mozas, persoas con baixos recursos, as que lle supón unha imposibilidade real acceder a algo que é un dereito, que é o dereito á vivenda. Tendo a Xunta de Galiza as competencias, o Estado ten que ter a disponibilidade para transferir a Galiza sen cargas esas propiedades e que podan, como decía, formar parte do parque de vivenda pública galega. Xa hai outras comunidades autónomas coas que houbo convenios e acordos, polo tanto non hai ningunha imposibilidade para que isto sexa así. É unha cuestión de vontade política. De vontade política do Estado en transferilas e de vontade política da Xunta de incrementar con esas vivendas o parque público de vivenda galego. Tamén queremos que con esta iniciativa se contribúa a frenar a especulación que está tendo o prezo da vivenda e máis nunha comunidade como a galega na que a Xunta se está negando a declarar zonas tensionadas no prezo do aluguer, o que tampouco contribúe, e vemos que hai unha política por parte da Xunta de non querer afrontar con clareza o grave problema que ten o acceso ao aluguer a prezos asequibles no noso país.